Hai anos comenzamos unha aventura entre as distintas universidades no ámbito das ciencias xurídicos sociais, chamámola ECOBAS. E hoxe estamos no Encontro Científico Anual 2025 corroborando que as cousas van moi ben. Hai un capital humano absolutamente envexable para poder impulsar en Galicia dunha agrupación de investigadores en economía e empresa desde distintas perspectivas, non só económicas, sino tamén do dereito, da psicoloxía, etc., ¿no? Que nos axude a posicionar o que se fai en Galicia con estos estándares internacionais no mundo, ¿no? Puden ver como este centro continúa crecendo. Iso bon para nós, por suposto, porque nos dá máis oportunidades, máis posibles interaccións, pero tamén penso que é moi bon para a Universidade Galega que os investigadores no ámbito da economía e da empresa xoguemos un papel importante dentro do sistema científico, do sistema académico que existe no noso país. Este tipo de reunións nos permiten fomentar tamén as colaboracións, as cooperacións, as sinerxias entre todos nós, xa sexan para publicacións conxuntas, para máis proxectos todavía, para darnos máis visibilidade e que a xente nos coñeza, porque as ciencias sociais son esenciais para a contorna e para toda a sociedade.